das vítimas de guerra e da liberación do campo de Mauthausen. É algo moi importante, xa que foi un suceso que ocorreu na historia da humanidade e que deixou unha marca para todas as familias dos mortos e mesmo en todo o mundo. Neste 2015 fanse 70 anos da fin da Segunda Guerra Mundial e da morte de preto de 6 millóns dos xudeus, 2/3 de todas e todos os que vivían en Europa. Os colectivos inferiores ou traidores para o ideario nazi tiñan que desaparecer. Así inventaron a chamada solución final, o asasinato que deu lugar ao Holocausto. O réxime nazi construíu moitos campos de concentración, deseñados especificamente para a eliminación masiva de persoas. O de Mauthausen, en Austria, era coñecido como o campo dos españois. Ali houve alrededor de 320.000 mortos, 102 dos cales eran galegos. Logo de vermos o filme A lista de Schindler, ambientada nun deses campos a investigar sobre o tema, empezamos a ensaiar esta danza, sobre o tema musical composto por John Williams.